Mañá venres celebrarase un Consello Galego de Pesca no que se analizará máis polo miúdo o acordo de tax e cotas para 2026 e as súas implicacións para o conxunto da comunidade. Dende Galicia, tanto a Xunta como o sector critican o recorte comunitario a especies como a xarda ou o lirio, unha especie esta última ademais con gran peso nas lonxas galegas, especialmente na de Ribeira. O resultado das negociacións pois non foron favorables para a frota do Atlántico, precisamente porque tres recursos, tres especies de suma importancia para a nosa frota, xarda, lirio, pois abadexo, pois se quedaron cos recortes propostos pouco ices, un 70% para a xarda, un 40% para o lirio, ao final creemos que o abadexo vai quedar pois sobre o 13% de recorte. Nos lamentamos que o ministro Planas non incidira porque puxo moito empeño en póusese como obxectivo o mellorar os días de traballo da flota do Mediterráneo, dunha partida de 9,5 días que propoñía o ICES, alcanzou o que teñen a día de hoxe, a finales de 2025, 143 días, co cal el manifestou pois que obtuvo un resultado, estaba moi contento, que o resultado, según ele, favorable. Sen embargo, no Atlántico quedámonos con esas tres especies con os recortes máximos propostos polo organismo científico. A conselleira do Mar lembrou ademais o papel activo da Xunta durante o proceso negociador, coa chega de informes detallados das consecuencias negativas que os recortes traerán non só para a flota, senón tamén para toda a cadea marindustria. Por esta razón, a responsable de Mar reiterou o compromiso do goberno galego de traballar man a man co sector para estudar e artellar medidas que permitan mitigar o impacto destes recortes, defendendo unha xestión dos recursos que combine a sostenibilidade ambiental coa viabilidade económica e social. Como consecuencia deste resultado, convocamos desde a Consellería de Urxencia o Consello Galego de Pesca o venres 19 de decembro, tamén eu o que espero é oír propostas, escoitar opinións e un pouco establecer unha resposta conxunta do sector pesqueiro galego como facemos sempre, escoitando e poñendo en común e sabendo que a unión fai a forza e o que temos que facer ahora mesmo é unirnos e levar a voz de todo o sector galego a Madrid e sobre todo presionar para que Madrid, que é o representante da frota española entre a galega, defenda os intereses da frota galega en Bruselas.